He estado en unha das últimas series que fixo Juan Carlos e, como vedes, segue a traballar cos espellos, que é a súa metáfora obxectual máis típica, ¿no? Pero neste caso tamén utiliza obxectos tremendamente domésticos, obxectos cotiás, como son os xabóns, ¿no? Por que obxecto cotiá? O obxecto cotiá é unha ponte perfecta entre o eu solitario e a comunidade. É significativo tamén que se trate de obxectos de limpeza, ¿no? Casi diríamos que estes pozos feitos con xabón son de novo propostas de autopurificación, tal vez de un mesmo, ou da imaxe que ten un mesmo. A función dun escultor, a función dun artista plástico, sería purificar tamén estas escenas cotiás ou estes propios obxectos domésticos e cotiás cos que habitualmente traballamos para dotarlles casi dun sentido orixinario.